Antón es xordo, pero iso non lle impide xogar a rayuela. María necesita unha cadeira de rodas para moverse, pero aínda así pode xogar ao baloncesto cos seus amigos e amigas. Alfredo faltalle o brazo dereito, mas disfruta co salto de lonxitude, o seu deporte favorito. Lucas é cego, pero el tamén xoga ao fútbol cos seus compañeiros e compañeiras. O deporte tamén nos inclúe.